Ola, moi boas, eu son Martina. Eu son Sara. E hoxe invitámosvos a facer unha viaxe, pero non unha viaxe calquera. É unha viaxe sin avión, sin billete e sin mochila. É unha viaxe emocional e intelectual. É unha viaxe ao corazón de Galicia. E Martina, sobre que imos falar neste episodio? Pois Sara, neste episodio imos falar sobre a paisaxe galega. E como imos falar del? Imos falar da paisaxe como un símbolo da nosa identidade. O sexa, como un espello do que fomos e do que queremos ser. Iso é. Nesta viaxe contaremos cun guía excepcional, Ramón Otero Pedrallo. Sara, e quen é ese? Martina, como non vas a saber quen é? É a figura clave do galeguismo, da xeografía, da historia, da cultura, da escrita... Ah, e de amor pola terra, verdade? Deches no clavo. A través da súa obra e da súa mirada, reflexionaremos sobre o que é Galicia, sobre o que perdemos e sobre o que aínda estamos a tempo de salvar. pois imos analizar a súa literatura. Non, Sara, equivócaste. Como? Imos falar do lugar onde todo isto nace. Ah, pois... imos comenzar. Pero Martina, entón, de onde nace todo isto? Pois Sara, todo isto nace da nosa paisaxe, da paisaxe galega, que é máis aló dun espazo físico, é unha linguaxe sen palabras que fala da nosa historia, dos nosos valores e da nosa forma de ser. Entendo, por iso, para Otero Pedrallo, a natureza non era un simple decorado, sino que era a protagonista. El dicía... O espírito galego non se pode explicar sen a súa terra. A paisaxe é o primeiro libro que leu un neno galego. As corredoiras, os soutos, os ríos, as aldeas non son só elementos illados, son capas de tempo, estratos de memoria colectiva. Cada pedra nun muiño, cada nome dun monte, cada lenda contada ao pé dunha lareira son parte desa paisaxe viva que forma parte da nosa identidade. Sara, falando de lendas, non sabes como me gusta unha boa lenda popular? Sí, crees que che conte unha? Pois claro, pero que non me dé moito medo. Bueno, eso ímolo ver. Pois... voute contar a lenda da Escusalla. E sobre que trata? Sitúase na casa dun monxe onde asasinaba a seus criados e o lugar onde estes morrían creceu unha majestuosa árbore. E din que se vas a esa casa podes sentir eses espíritus. Pois Sara, eu quero ir. Estás segura? Home, claro. Pois imos! Pois Martina, xa estamos aquí. Sara, non tes medo? Non sexas medroña e imos vela. Entón que, Martina, gustouche? Non, Sara, non me gustou nada. Pois entón, imos para casa. Pois Martina, despois desta experiencia... Imos seguir. Mais tamén é certo que esa paisaxe está a mudar e moitas veces a desaparecer. Abandónanse as aldeas, pérdense os topónimos e esmordecen as hortas, os camiños, as voces. Os incendios arrasan o que quedaba de silencio. As autovías cortan vieiros ancestrais. Os eólicos aparecen onde antes se vía o horizonte limpo e a nosa paisaxe convértese pouco a pouco nun lugar sen alma. Que queda de todo aquilo que Otero Pedrallo describía con tanta paixón? Coñecemos os nomes das árbores da nosa parroquia. Sabemos onde nace o río que pasa pola nosa vila. Escoitamos aínda os contos dos nosos avós ou xa calaron para sempre. Non o podo creer, Martina. Mais Sara, non te preocupes, non todo está perdido. A paisaxe aínda podemos recuperar, recoñecer e reconstruir. E como podemos facelo? A chave desta recuperación somos nós, as persoas novas, que podemos mirar con ollos limpos, con curiosidade e con respeto. Tes razón, Martina. Hoxe en día temos ferramentas que Otero non tiña. Redes sociais, vídeos, podcast como este... Sara, porque cada acción pequena é importante, non? Exacto. Como Otero dicía... Non se ama o que non se coñece. E para amar Galicia... temos que coñecela. Falar de paisaxe hoxe é tamén falar de sostenibilidade, ecoloxía e futuro. A crise climática que vivimos hoxe ten un reflexo directo na nosa terra. E Galicia, cos seus recursos, coa súa diversidade e co seu rural aínda vivo, pode ser un exemplo de modelo sostible. E para iso hai que cambiar a mirada. Otero tiña xa no século XX unha visión que hoxe chamaríamos verde. Unha Galicia equilibrada onde o ser humano forma parte do ecosistema e non é o seu dono. A defensa da paisaxe non só é romántica, é política, económica, emocional e cultural. E para iso é necesario o compromiso colectivo e a acción individual.
Para rematar esta viaxe quero volver ao principio. Ao feito de que a natureza non é só territorio. E linguaxe, memoria, cultura, alma... Cando Otero Pedrayo escribía sobre as montañas do Courel ou os vales de Ourense, non falaba só de xeografía, Falaba de identidade, de pertenza. de amor por unha terra que nos fala, se sabemos escoitala. Sara, non me creo que isto este por rematar. Xa Martina, eu tampouco, pero pensa que o final deste podcast é só o inicio da nova era galega. E só está nas nosas mans. Que a voz do Otero nos siga guiando Que a nosa paisaxe siga tendo palabra. e que nós sigamos a escoitala. Moitas grazas e ata a próxima. Acabouse. Xa, Sara, que triste. Gustouche gravar o podcast? Home, claro que me gustou. A mí moito. Pois imos.